Eu dicía, esa persoa non é a minha forma de falar. Dicía, a ti, que non serás Lidia? Pero sí, sou Lidia. O sea que, bueno, esta anécdota vale para, bueno, ilustrar un pouquinho que, bueno, que unha persoa que tuvo a súa trascendencia mediática ou tal, e que, pero que la bregue, volveu a Leira, e agora xa non está tanto nos platós, non? E está máis na Leira, vendendo, e xa, isto que a honra. Pois, ok? Bueno, pois, boa noite. Eu primeiro agradecervos moitísimo que, bueno, que nos darades a oportunidade de intercambiar un pouco as ideas que temos nós sobre o que debe ser a agricultura, o que debe ser a política agraria, o que debe ser a política alimentaria. Eu decir que vou intentar dar así unhas pinceladas porque o tema é moi profundo, ten moitas aristas e poderíamos facer un congreso, seguramente, para abordar as distintas aspectos de como repercuten as políticas agrarias e alimentarias no conxunto da ciudadanía, non? Pero así, brevemente, eu vou facer así unha presentación do que facemos nós e un pouco despois unhas pinceladas do que, bueno, do que defendemos, non? Eu primeiro que quería decir é que o meu compañeiro e eu temos unha finca en Vedra, temos produción ecolóxica de verduras, pequenos animais e mel, non? Temos o modelo que escollimos de finca, pois é agricultura labrega, que nos chamamos, producimos para a venta directa en mercados locales e tamén directamente a, bueno, pues a personas, a familias que nos compran e que facemos reparto semanal, non? Decir que cando nós pensamos que tipo de finca queríamos poñer, nós xa tiñamos a nivel personal e a nivel colectivo no Sindicato Labrego Galego dado un debate importante sobre o modelo de agricultura, sobre o modelo de alimentación, sobre os impactos da política agraria e alimentaria na sociedade, non? Entón, nós, cando finalmente decidimos que era o que queríamos facer, pois apostamos por este modelo, non? Unha finca pequena, traballada por nós, e con un novo modelo de venta. Nós non queríamos traballar para vender a multinacionales, para vender a grandes distribuidoras, non? E optamos, pois, por eso, por ese modelo directo. Decirvos que aquí conseguiron co debate da entrada no mercado común, conseguiron desprestixar moitísimo socialmente todo o que ten que ver ca venta directa e todo o que ten que ver ca pequena agricultura. O país, fundamentalmente, sigue sendo pequena agricultura. Europa, fundamentalmente, sigue sendo pequena agricultura. É dicir, mayoritariamente, os labregos e labregas estamos dentro do modelo de explotación de pequena agricultura. Sin embargo, a política agraria faise para as grandes corporacións transnacionais e faise para as grandes fincas industriales. Entón, todo o que é pequeno, pois, desarrollouse todo un debate de que sobramos, e non sei se vos acordades de cando o debate no mercado común, de entrada no mercado común, e posteriormente, cando o debate no sector lácteo, que todo era que os pequenos que sobraban, que había que facer sempre reestruturacións de grandes para agrandar, para intensificar, nunha palabra, non? E, por outro lado, desde os poderes públicos, desde as administracións, pois pasa un pouco o mismo, non? A nivel, nós, cando puxemos a funcionar a finca, pedimos unha axuda nos programas que había de mellora, que se chamaba de mellora das explotacións agrarias. Tivemos que ir 50.000 veces á delegación á Coruña porque non entendían. Bueno, primeiro xa, o primeiro que non discutía na cabeza era que un señor, como é o meu compañeiro, que pasara pola universidade, que se puxara a meterse a montar unha finca e encima unha mierda de finca porque era pequena e porque era o tipo de finca que era. Entón, xa non discutía na cabeza. Pensaban que íbamos montar algo para facer fraude, para pillar axudas ou para algo así. Entón, tivemos que ir 50.000 veces hasta que, bueno, caeron da burra e vale. E iso que pasamos nós, pois están pasando hoxe un montón de mozos e mozas que se queren instalar e que se queren instalar con uns planteamentos distintos aos que ten a administración. Porque a administración, para conceder unha axuda,
ten un planteamento que tens que ser rentable, pero claro, tens que ser rentable no papel. Non importa socialmente, non importa se tes nafras os dous días, pero si, os números teñen que dar. Entón, tens que facer un investimento de moitos miles de euros, se non tens cartos vas ao banco, e claro, despois as contas non dan porque nos xogamos co clima, porque nos xogamos con anos como este, e ao final, todo aquilo no que te metes, pois ao mellor non dá e acabas fracasando e acabas pois endeudándote e facendo para pagar o banco e ao final pois que a xente acaba aburrido e acaba pechando. Eso non o valoran, só valoran que ten que ser daquela maneira. Entón, bueno, ese é un pouco... Con isto que quero dicir é que desde a administración o que están intentando é fomentar explotacións agrarias totalmente dependentes da banca, totalmente dependentes das multinacionales e totalmente dependentes de un modelo de producción que nos leva pois a depender, a redundancia, do negocio agroquímico farmacéutico. É dicir, facer un modelo de producción que xenere unha materia prima moi barata, totalmente banal e que lle sirva ás multinacionales para comercializar os produtos por todo o mundo. Eso é un pouco o diseño da política agraria. Frente a isto, hai un movimento internacional moi potente de labregos e labregas que se chama a Vía Campesina e que en Europa primeiro chamouse Coordinadora Labrega Europea, que se constituiu no ano 89 e o Sindicato Labrego Galego entrou desde o primeiro momento, igual que entramos desde o primeiro momento e somos fundadores da Vía Campesina para reivindicar unha agricultura ao servicio da sociedade. E con isto, o primeiro que quería comentar é que, claro, algo tan obvio, non? Como comer todos os días, é comer tres veces ao día, podemos, porque cada vez, por desgracia, tamén en Europa, hai menos xente que ten acceso a poder comer tres veces ao día, cada vez hai bueno, situacións máis dramáticas, eu creo que todos e todas os que estamos e as que estamos hoxe aquí coñecemos como está evolucionando isto, non? E o que está pasando. Pois algo digo que parece tan obvio como comer cada día é supón ao final un acto político moi importante, é porque da decisión que tomamos individual á hora de facer a compra da alimentación, tamén de outras cousas, é, pero a alimentación é algo que é diario, que é cada día, non? Pois podemos axudar, sempre digo axudar, é porque eu creo que para cambiar fai falta cambiar a política agraria e alimentaria, pero sí que pode contribuir a axudar a un debate importante e axudar a cambiar as cousas, non? Porque claro, nós podemos optar por comprar no mercado local, por buscar a agricultura, os produtos da agricultura campesina, ou podemos optar por comprar nas grandes superficies e por comprar na agricultura industrial, non? Entón, eu creo que iso é un aspecto importante e que a nivel personal no, podemos contribuir de alguna maneira, non? Podemos contribuir de alguna maneira a axudar a facer este cambio. Pero que é iso que decía eu que planteamos desde as organizacións da Vía Campesina e neste caso pois, desde o Sindicato Labrego Galego? O que é a agricultura campesina, a agricultura para a sociedade. Bueno, nós o que pensamos é que a agricultura, dependendo que modelo temos, podemos, por un lado, contribuir a unha alimentación sana, saudable e de calidade, se optamos por un modelo de agricultura que poña na nosa mesa produtos sin residuos químicos, produtos sin residuos de pesticidas, sin residuos de hormonas, sin hormonas, perdón, sin residuos de antibióticos, ou poñemos na nosa mesa produtos da agricultura industrial que van nese outro sentido. Entón, esa é a primeira cuestión sobre a que temos que reflexionar a hora de decidir ou de plantear que agricultura, que política agraria queremos. Outro aspecto importante da agricultura que impacta muitísimo tamén na sociedade é a cuestión medioambiental. Eu non sei se coñecedes que mayoritariamente nas zonas donde hai agricultura industrial, tamén aquí que a pouca agricultura industrial que hai, pero onde hai un modelo
moi intensivo e moi industrializado de agricultura, están morrendo as abellas. E que morran as abellas é un problema gravísimo, porque, bueno, primeiro é un indicador de que a saúde medioambiental está tocada, non? Segundo, é un problema importante tamén a nivel de polinización e, por tanto, a nivel de ter colleitas e de ter boas colleitas, non? En Estados Unidos están xa moi preocupados por esta situación. E en Europa, pois, tamén hai problemas moi serios. E as abellas morren fundamentalmente polos pesticidas que se están aplicando na agricultura. Hai dous niveles, non? Un nas sementes, hai un produto que se utiliza para as sementes que, bueno, pues que ten un principio activo que entra despois na savia, queda na savia da planta cando esa semente se desenvolve e as abellas van, bueno, pues cando van ás flores, intoxicanse, non? E morren. E despois hai outro tipo de pesticidas que se aplican pois nos cultivos, como pode ser a viña, a pataca, bueno, a xudía, prácticamente en todos os cultivos, que tamén impactan as abellas. Entón, claro, imaginadvos, se mata as abellas, eses residuos están aí, e nós, cando comemos ese tipo de alimentos, estamos introducindo no noso organismo ese tipo de residuos, e que, bueno, ao final, tamén xa cada vez é máis, está máis recoñecido, incluso a nivel oficial, que moitas das enfermedades que nos están afectando nos nosos tempos, pois dependen da alimentación. E non só as cardiovasculares, que tamén, sino que as pois, cancros, incluso se fala pois de enfermedades como Alzheimer ou Parkinson, que poden ter tamén moito que ver con este tipo de residuos que vamos acumulando no organismo ao largo do tempo. Non? Bueno, outra cuestión que ten moito que ver tamén ca alimentación e co modelo de agricultura e co modelo de comercialización dos alimentos é toda a cuestión dos gases de efecto invernadoiro. Hai estudios que dicen que aproximadamente o 50% dos gases de efecto invernadoiro proceden do sistema agroalimentario, tanto a nivel de modelo de producción como a nivel de comercialización dos alimentos. Hai, imaginadevos, se se optara por favorecer unha agricultura en base á agroecoloxía, unha agricultura sin a utilización dos abonos químicos, sin a utilización dos pesticidas, sin a utilización dos herbicidas, se optara por promover unha localización da producción agraria, volver a producir donde se consume, é dicir, que os labregos e labregas do noso país de Galiza poideramos producir alimentación básica da ciudadanía galega. Imaginadevos a cantidade de gases de efecto invernadoiro que se aforrarían, a cantidade de enerxía que non se despilfarraría, porque mover unha mazada arxentina aquí, pois imaginadevos os costes energéticos que ten, non? Ou mover unha uva de Chile aquí, imaginadevos, non? E iso ten un impacto ambiental tremendo, non? Pero non só ambiental, tamén ten un impacto social en canto a postos de traballo. Se hai unha localización da agricultura, haberá labregos e labregas producindo en todo o país, haberá, polo tanto, unha actividade económica moi importante derivada da producción agraria, podería haber industrias que xeneraran postos de traballo en base á agricultura, poderíamos volver a ter un medio rural vivo, poboado e con, pois, con riqueza, non? No país, no medio rural e no país. Entón, iso é un pouco, todo este modelo de agricultura, todo este planteamento é un pouco que nos enmarcamos dentro dunha alternativa global a nivel mundial que chamamos a soberanía alimentaria, que é o dereito dos povos a decidir, en primeiro lugar, a política agraria e alimentaria en función da súa ciudadanía, en función da súa propio, do seu propio país. Non? Esa é a primeira cuestión. Porque hoxe as decisións en materia de política agraria e alimentaria non se toman en Galiza, as decisións importantes, non? O modelo,
non se toman no Estado español, xa case non se toman na Unión Europea. Tómanse nun organismo que é o Foro das Multinacionais, que é a Organización Mundial do Comercio. No que se denominou, no que foi a Ronda de Uruguai, que foi un proceso de negociación que durou varios anos, que acabou no 94, que a creación precisamente da Organización Mundial do Comercio, decidiron meter a agricultura e a alimentación de cheo neste proceso de negociación do GATT. Do GATT, sabedes que é o acordo sobre aranceles e aduanas que antes da creación no 94 da Organización Mundial do Comercio era o encargado de poñer normas para o comercio internacional. A agricultura, como é algo que é fundamental, porque falábamos antes, porque xenera alimentación, estaba mínimamente protegida, pero como xenera moitísimos cartos, hai un movimento moi importante de diñeiro en torno á agricultura no mundo, en torno primeiro á comercialización de alimentos cada día e segundo en torno a todos os insumos que se necesitan para producir eses alimentos. Entonces, claro, isto é algo que o gran capital non podía deixar pasar. Entón, como agora mesmo está actuando para que se privatice, para facer dos servicios públicos un negocio, no que foi as negociacións da Ronda de Uruguai, que duraron varios anos e cerrouse con acordo no ano 94, foi cando decidiron ir de cheo a desregular todo o que é a cuestión do comercio agrícola e da producción agrícola para metela de cheo neste rollo do comercio internacional. Non? Entonces, a partir de aí, hai unha modificación continua. Cada pouco estades oindo falar da reforma da PAC, da Política Agraria Común, verdad que sí? Uh-huh. Que cada pouco escoitamos a reforma da PAC. Bueno, pois eso non é ni máis ni menos co intento de seguir desregulando, seguir deixando de facer políticas públicas na agricultura e na alimentación en Europa, para ir dando pasos cara ese gran mercado libre dos produtos agrarios, bueno, os produtos alimentarios, non? Entón, nese marco, pois é no que estamos, e frente a iso tamén é frente ao que nace o Movimento Internacional da Vía Campesina, que aglutina a todas as organizacións labregas que queremos unha agricultura para a sociedade. Nós pensamos, non sei se me estou pasando de tempo, nós pensamos que tamén que a agricultura é algo que a sociedade se ten que implicar. Nós pensamos que non pode ser a defensa de agricultura, dun modelo de agricultura ou da agricultura ou do mundo labrego, non pode ser algo que este única e exclusivamente na mão dos labregos e labregas. Non? Nese sentido, no Sindicato Labrego Galego sempre nos definimos como non corporativistas. É dicir, que nós sempre pensamos que ten que haber unha alianza moi importante entre a sociedade, o conxunto da sociedade e o mundo labrego. Para que? Pois para presionar os poderes públicos para conseguir unha agricultura ao servizo da sociedade. E que pasa por esas tres ou catro cuestións que moi deslavazadamente comentei, que foi, primeiro, alimentos sanos e de calidade e accesibles para todo o mundo. Porque o modelo que nos poño en frente a isto é, por un lado, a agricultura ecolóxica para unha élite que a poda pagar, e por outro lado, a agricultura industrial ou industrializada para o gran público que pode acceder a ela, que non para todo o mundo, porque, repito, que cada vez hai menos xente que non pode acceder aos alimentos aínda da agricultura industrial. Entonces, que está pasando? Por que é máis cara a agricultura ecolóxica, os produtos ecolóxicos, que a agricultura industrial? Bueno, primeiro, socialmente non é máis cara a agricultura ecolóxica. Socialmente é máis cara a agricultura industrial. O que pasa é que os produtos, o precio dos produtos agrícolas da agricultura industrial, dos alimentos procedentes da agricultura industrial, non contemplan o que son o que se chama externalidades, é dicir, non contemplan os cartos que temos que gastar socialmente para descontaminar, para limpiar as augas, para os cartos que van ás grandes industrias, os cartos públicos, que van ás grandes industrias e ás grandes fincas de tipo industrial,
todo eso non o contamos, entón todo eso está, é como, como se na sanidade decimos, bueno, pero é que os produtos que se utilizan na medicina alternativa son máis caros e os outros son máis baratos, claro, porque os outros entran na Seguridade Social e os da agricultura, perdón, os da sanidade, das medicinas naturales, non. Pois isto é o mismo. A agricultura ecolóxica está moi pouco apoiada, non hai unha política agraria que favoreza ese modelo de agricultura e a outra sí. É todo o que estamos metendo de diñeiro público vai a outra. Por outro lado, nas reformas das políticas agrarias, pois está pasando unha cousa que tampouco coñecemos socialmente e é que nos están permanentemente dicindo que recibimos moitas axudas, que os labregos e labregas que levamos moito diñeiro público, que levamos unha parte moi importante do presuposto da Unión Europea, e é verdad, porque a política agraria común é unha das poucas políticas comuns que hai, por tanto, se non hai outras políticas comuns, evidentemente, cando cuantificas, a política agraria leva unha parte importante do diñeiro, pero iso é unha falacia, porque non hai outras políticas comuns. Entón, eso por un lado. Por outro lado, decir que a nós non nos dan nada, aos labregos e labregas, porque esas axudas maravillosas e cuantiosas que din que nos dan, en primeiro lugar, 80% dos fondos van parar a menos dun 20% de explotacións e as máis grandes explotacións. Decirvos que neste 20% están labregos tan conocidos como labregos, como a Duquesa de Alba, Mario Conde, a Reina de Inglaterra. A Reina de Inglaterra é unha das máis grandes perceptoras das axudas da PAC, pola cantidade de ovellas que ten. Eso é o primeiro que hai que saber dos fondos, vale? Que cando nos dicen que recibimos tanto, decirvos eso, que 80% dos cartos van parar a menos dun 20% das grandes fincas. E que dentro desas grandes fincas, por no Estado español, temos, por exemplo, ese tipo de xente que citei, non? E outras, pois, grandes empresas. O ministro da Agricultura, o Cañete, ten negocios agrícolas moi importantes. Bueno, decir tamén que o 20% dos cartos van ao 80%. Decir que as pequenas fincas, pois, percibimos moi pouquinho diñeiro, que a nivel galego, como a maioría das fincas son pequenas, pois, claro, somos perceptores de moi pouco diñeiro. E se vamos un pouco máis abaixo e falamos un pouco da percepción dos fondos por xénero, as mulleres, como, bueno, primeiro xa non somos maioritariamente titulares, pero cando somos titulares de fincas, somos das máis pequenas, polo tanto, somos as que menos fondos públicos percibimos da política europea. Pero que está pasando tamén con eses fondos que nos están vendendo que non recibimos? Bueno, pues está pasando que antes de darnos o diñeiro, quítanolo. É dicir, primeiro, fanse uns acordos políticos para baixar o precio do produto, para poñer na mão desas empresas agroalimentarias unha materia prima moi barata, e por outro lado, danos unha axuda que dicen que é para compensar, antes decían totalmente, pero ahora xa admiten que é parcialmente, ese diñeiro que nós deixamos de percibir polo precio do noso produto. De tal maneira que nos fan tremendamente dependentes. Hoxe, neste país, se desaparece a prima de vaca nodriza, ou de vaca leitante, como te queiras chamar, que é unha axuda para as fincas de vacuno de carne, os labregos e labregas que producen carne de vacuno arruinaríanse totalmente, porque os costes de producción xa non se cubren co precio do producto do vacuno. E dependen totalmente desa axuda para sobrevivir. E esa é a situación na que nos meteron, nunha situación onde somos totalmente dependentes. E neste momento que se está recortando por todos os lados, nós estamos tamén afectando esa situación.